Vimos no anterior vídeo os microorganismos beneficiosos, pero tamén hai microorganismos prexudiciais, entón imos a ver agora cales son e que nos poden provocar ou que lle poden provocar aos seres vivos. Hai determinados microorganismos que provocan infeccións nos seres vivos, entón agora imos ver unha serie de conceptos para entender despois as enfermidades que producen os microorganismos prexudiciais. Que é unha infección? Pois é a invasión dun ser vivo por un microorganismo ou por un virus, pero non ten que significar necesariamente enfermidade. Que quer dicir isto? Que eu, por exemplo, pode ter unha infección nun dedo porque tuve un pequeno corte e se me infectou un pouquiño, pero non quer dicir que eu estea enfermo. Outros conceptos que son importantes para entender os prexuizos que poden provocar os microorganismos sería patoxenicidade ou virulencia. E isto significa a maior ou menor capacidade dun microorganismo ou dun virus para producir danos nun hóspede, é dicir, que a maior patoxenicidade ou a maior virulencia, ese microorganismo ten maior capacidade para producir danos no hóspede que parasita. Como se chaman os microorganismos que son capaces de producir enfermidades infecciosas? Pois se chaman microorganismos patóxenos. Tamén hai uns microorganismos que se denominan microorganismos oportunistas que normalmente son inocuos, é dicir, están convivindo cun ser vivo, non lle producen nada malo, pero ás veces que pode ser que estos microorganismos se podan converter en patóxenos ocasionalmente, cando cambian as condicións do seu hábitat. Entón, que normalmente non lle farían nada malo ao ser vivo que vive con el, pero pode cambiar o hábitat do microorganismo e así volverse patóxeno. Un exemplo. Dentro da vaxina temos un pH determinado, non? Entón, se cambia ese pH e temos moitos microorganismos dentro, bacterias, outros tipos de microorganismos. Esos microorganismos non son malos, están aí, pero se polo que sea cambia o pH vaxinal, pois isto pode favorecer o crecemento de algún tipo de microorganismo vaxinal e multiplicarse máis. Entón aí xa lle provocarían un dano á muller. Entón pasaría de ser inocuo a ser patóxeno. Outro concepto importante que temos que entender falando de microorganismos prexudiciais sería epidemia. Seguro que todos sabedes o que significa por culpa da epidemia que agora mesmo estamos a vivir, non? Entón, agora mesmo xa estamos vivindo unha pandemia, pero comezou como epidemia. Entón, o termo epidemia significa a aparición súbita dunha enfermidade que afecta a un gran número de individuos que habitan nunha rexión determinada. Por exemplo, cando o coronavirus SARS-CoV-2 xurdiu en China, deu lugar a unha epidemia na cidade de Xi'an, creo que era. Pero, como acabou ese virus, ese coronavirus, estendéndose a un lugar, a unha área xeográfica moito máis grande que a inicial, convertiuse nunha pandemia. É dicir, que unha pandemia é a afectación por unha enfermidade de persoas ou animais ao longo dunha área xeográfica extensa. É dicir, que afecta a moitos lugares do planeta. Entón, un exemplo sería o coronavirus SARS-CoV-2 cando se estendeu polo planeta. Isto que vexades que son todo como ideas importantes, vale? Pero por iso son así como cousas salteadas. Por exemplo, tamén, para que saibades cales son as fases dunha infección, serían a adherencia do virus ou do microorganismo, a penetración e logo o crecemento do microorganismo.
E logo tamén que saibades que a maioría das bacterias producen toxinas. Estas toxinas poden ser de dous tipos, ou exotoxinas, que as liberan ao exterior. As toxinas, por exemplo, imaginadevos, temos un alimento con unha bacteria que produce toxinas. Si esa bacteria libera a ese alimento toxinas, serían exotoxinas. Pero si a bacteria ten dentro dela as toxinas, ese tipo de toxina sería endotoxina. É dicir que endo está dentro do microorganismo, da bacteria, e as exotoxinas son sustancias que producen esas bacterias e que verten ao exterior. E para continuar coas ideas importantes antes de coñecer máis profundamente as enfermedades producidas polos microorganismos perxudiciais, temos aquí os postulados de Koch. Robert Koch, en 1976, o que fixo foi establecer a relación entre enfermidade infecciosa e microorganismos. Pensade que antes non se sabía tanto como agora das enfermidades infecciosas e dos microorganismos. Entón, el, despois de facer moitos estudios, estableceu estes postulados, que serían: o primeiro, o microorganismo debe atoparse nos individuos que presentan a enfermidade e non nos sans. Está claro que, por exemplo, quen está sufrindo COVID-19? Pois o individuo que presenta o microorganismo. O individuo que non presenta o microorganismo non ten o virus que produce a enfermidade COVID-19. O microorganismo debe illarse do hóspede e poderse desenvolver en cultivo puro fora do corpo. Isto quere dicir que, vou a seguir co mesmo exemplo do COVID-19, pois dunha persoa enferma debe poderse illarse ese microorganismo, é dicir, o virus que dixemos, o SARS-CoV-2, e se ten que poder extraer da persoa enferma e cultivar no laboratorio. A enfermidade debe reproducirse cando se inocula o cultivo nun hóspede susceptibles a. É dicir que se eu collo o virus extraído da persoa enferma ou xa cultivado no laboratorio, se eu inoculo, inyecto a unha persoa xa, ten que enfermar. O microorganismo debe ser illado de novo a partir do hóspede infectado experimentalmente, este que acabo de infectar eu, non? Debe ser cultivado e debe ser idéntico ao orixinal. Isto quer dicir que, o proceso dos postulados de Koch sería: collemos unha persoa xa e unha persoa enferma. A xa non ten que ter o microorganismo e a enferma sí. Temos que poder coller o microorganismo da persoa enferma e illalo, e poder cultivalo. Cando cultivo, teño que poder collelo e introducirlo ao hóspede, á persoa xa. Entón, esta persoa ten que enfermar e temos que poder extraerlo outra vez de novo a esa persoa que acaba de enfermar e volver a ser cultivado. E entón deberíamos obter un microorganismo idéntico ao inicial. Estos serían os postulados de Koch. E agora xa imos adentrarnos na clasificación das enfermidades infecciosas. As enfermidades infecciosas podemos clasificalas de dúas maneiras. Podemos clasificalas segundo o medio polo que son transmitidas ou en función dos microorganismos que as producen. Atendendo a clasificación segundo o medio polo que son transmitidas as enfermidades, temos moitos tipos e imos ver pouco a pouco os tipos de enfermidades dentro desta clasificación, porque as enfermidades se poden transmitir por moitos medios diferentes, non? O primeiro tipo de enfermidades serían as enfermidades transmitidas por contacto directo.
Entón, os patóxenos, os microorganismos que producen a enfermidade, se introducen a través de feridas ou incisións cirúrxicas. Estes patóxenos poden atoparse na pel dun animal, no obxecto que produce a ferida, poden estar na terra, poden estar en roupa contaminada, poden estar en feces, poden estar en orina. Entón, como se transmiten estas enfermidades? Pois, imaginádevos, si neste rotulador houbera os microorganismos patóxenos, eu teño algún tipo de corte, toco este rotulador e os microorganismos van a entrar a través da miña ferida ao meu torrente sanguíneo e multiplicarse. Outra maneira sería que eu, aínda que non teña cortes, e logo toco, se os teño na man e toco algunha mucosa, boca, nariz, bueno, xa sabedes, non? Pois aí pode entrar tamén o torrente sanguíneo e multiplicarse. Aquí temos exemplos de enfermidades transmitidas por contacto directo, é dicir, por contactar directamente con microorganismo patóxeno. Un exemplo sería a rabia. A rabia é unha enfermidade que a produce un virus e este virus o que fai é afectar ao sistema nervioso da persona que se contaxia. Este virus se transmite a través da mordedura de cans, gatos, monos ou morcegos. É dicir, que se un can está contaxiado do virus da rabia e me morde, me contaxia a min. Entón, despois eu padezo a rabia, o virus se multiplica e afecta o meu sistema nervioso. Como se prevén? Coa vacina antirrábica. Os cans, menos en Galicia, que din que está extinguida, os cans vacínanse coa vacina antirrábica. Outro exemplo de enfermidade transmitida por contacto directo sería o tétanos. Esta enfermidade é causada pola bacteria Clostridium tetani. Esta bacteria está presente en esporas na terra e en intestino dos herbívoros. Que produce? Pois, cando a persoa enferma, esta bacteria afecta o sistema nervioso, causándolle contraccións violentas e involuntarias dos músculos. E tamén se prevén cunha vacina, que é a vacina antitetánica. Cando nós tocamos tamén temos algún tipo de corte cun obxecto oxidado, tamén pode transmitir o tétanos. Entón, cando é así, normalmente temos que mirar o calendario vacinal, se temos a vacina, e senón ir a poñela, porque é unha enfermidade moi grave. Se vacunan as persoas adultas cada 10 anos, se fan unha vacina de recordatorio. Outro exemplo de enfermidade transmitida por contacto directo sería o pé de atleta ou tiña podal. Son lesións na pel dos pés producidas por un fungo e se trata con fungicidas. Entón, se os pés contactan con o fungo, con un chan que este contaminado co fungo, pois se contaxian e o fungo se desenvolve na nosa pel. Por exemplo, en duchas públicas, nas piscinas, etc. Aquí temos unhas imaxes da enfermidade do pé de atleta, para que vexades. É un fungo que se desenvolve así na pel. A ver que non vedes. Aquí temos máis. Vedes? Isto se trata con fungicidas e xa cura, vale? Dentro desta clasificación das enfermidades, segundo a clasificación das enfermidades segundo o medio de transmisión, o segundo medio que imos ver, o primeiro foi por contacto directo, o segundo é a través do aire. Entón, os patóxenos que van a producir a infección viaxan en micropingas de humidade ou sobre partículas de pó. Causan enfermidades que soen afectar as vías respiratorias. Estes patóxenos proceden dunha persoa enferma que os expelen por esbirros e tose, ou ben do medio natural contaminado. É dicir que
O exemplo que puxen é outra vez o do COVID-19, porque é o que mellor sabedes agora mesmo. Sabedes que a persoa enferma, ao tusir, ao falar, ao gritar, as partículas de saliva levan o virus. Entón, se nos tocamos unha zona onde caeu o virus, nos podemos contaxiar, porque logo, se o tocamos coas mans e logo as mans a levamos á boca, a nariz, os ollos, nos contaxiamos. O microorganismo nas mans non fai nada, se non temos, claro, non atravesa a pel, pero ao tocar ao estar en contacto con mucosas, pois sí que xa pode comezar a infección dentro do corpo. Exemplo, a enfermidade COVID-19, tamén coñecida como enfermidade por coronavirus. Me parece importante que o saibades para a selectividade, porque eu creo que algo vos preguntarán desto, pero bueno, non sei. Entón, que saibades que o nome da enfermidade é COVID-19 e o virus que produce esta enfermidade se chama SARS-CoV-2. Presenta síntomas similares aos da gripe, febre, tos seca, fatiga, e cando se complica, esta enfermidade desemboca nunha neumonía. Tamén no síndrome de dificultade respiratoria aguda, sepsis, que sería unha infección generalizada, e un choque séptico, cando xa o que pasa é que xa é a infección tan grande que o máis habitual é que a persona xa morra. Entón, o virus transmítese mediante pequenas gotas que se transmiten ao falar, tusir, estornudar, bueno, xa sabedes. Os síntomas desta enfermidade do COVID-19 aparecen entre 2 e 14 días despois de contaxiarse, de estar en contacto co virus que penetre no noso corpo. O contaxio pódese prevenir lavando frecuentemente as mans ou desinfectándoas con alcohol en xel, utilizando mascarilla, non tocando a cara e mantendo a distancia de seguridade de entre 1,5 e 2 metros entre as persoas. Este virus detectouse por primeira vez na cidade china de Wuhan. Antes dice Xi'an, Wuhan, en decembro de 2019. E o 11 de marzo de 2020 a OMS declarou o COVID-19 como pandemia mundial. O que se supón, polo que hasta agora saben, é que este virus ten unha orixe zoonótica. Que quer dicir? Que pasou dun hóspede animal, que se cree de un morcego, a un humano. Zoo é de animal, vale? Entón, que ten a orixe dun animal, pero que mutou e pasou aos seres humanos. Outro exemplo de enfermidades transmitidas a través do aire sería o resfriado común, que é unha infección producida polo rinovirus que se desenvolve nos epitelios das fosas nasais e da farinxe e provoca congestión, descarga nasal, tose e febre lixeira. E outro exemplo sería o xarampón, que é causado polo paramisovirus, que tamén ataca as vías respiratorias e produce tose, febre, erupcións avermalladas na pel, e esta sí que se pode prevenir cunha vacina. O terceiro tipo de enfermidades, segundo o seu modo de transmisión, serían as enfermidades transmitidas por vía sexual, que se chaman ou ETS ou ITS en galego, non? Non. Pois, eso, ETS ou ITS, non sei por qué. Vou non mirar. ITS é infeccións de transmisión sexual, ETS é enfermidades de transmisión sexual. Bueno, é o mesmo, vale? Entón, os patóxenos que producen estas enfermidades se transmiten de persoas infectadas a persoas sás, mediante relacións sexuais. Tamén, isto é máis habitual, non? Pero tamén se poden transmitir por xiringas contaminadas, é dicir, se unha persoa que ten a enfermidade se utiliza unha xeringa e logo unha persoa sá utiliza a mesma xeringa, se enferma a persoa sá. Tamén por transfusións de sangre contaminada. Isto pasou fai, pois, ao mellor 30 ou 40 anos, aínda lín no periódico a semana pasada, 2 persoas de Ribeira que lle pasou, ademais 2 irmáns, un en Madrid e outro en Coruña, por diferentes operacións,
lle fixeron transfusións de sangre contaminada con sida, entón se contagiaron con sida. Agora eso é rarísimo que pase, pero xa vos digo que a persoa, unha delas, ten agora 50 e pico anos, pois fará 40 e tantos anos. Tiña 9 anos cando o contaminaron. E se enteraron aos 18 anos facendo unha análise. E un deles morreu, o outro sigue vivo. Conseguiu curarse ao final cun tratamento, bueno, curarse, manter a liña a enfermidade, non? O SIDA. Tamén se poden transmitir estes patóxenos durante o parto. Se a nai, por exemplo, ten sida e está infectada, lle pode pasar ao bebé. A maioría das enfermidades de transmisión sexual se poden curar, pero hai algunhas que non teñen cura, como o sida. Pero si hai tratamentos que eso manteñen máis ou menos estable. A mellor maneira de evitar estas enfermidades de transmisión sexual é utilizar métodos preventivos nas relacións sexuais, é dicir, o preservativo. Porque tanto a píldora como outros métodos anticonceptivos non evitan as enfermidades de transmisión sexual porque hai contacto físico directo de pel con pel entre as dúas persoas que realizan que levan a cabo o acto sexual. Exemplos deste tipo de enfermidades, pois o SIDA, que xa o dixemos, ven tamén nas recomendacións da CIGA, a ver se enfoca bien, sí. É importante resaltar tanto a base biolóxica da SIDA como as medidas preventivas para evitar o contagio. Explicar brevemente a relación entre o cancro e a inmunidade. Bueno, isto despois, noutro tema. Entón, que saibades que é importante que tedes que conocer eso, o SIDA. E tamén dicía, en relación a todas estas enfermidades, citar algunhas das enfermidades máis frecuentes causadas por bacterias, tuberculose, cólera, sífilis, meningite, fungos, candidiases e dermatomicoses en xeral, e virus, herpes virus, VIH, virus da gripe, sarampelo, rubeola. Sinalar brevemente que os microorganismos tamén son patóxenos de outras especies animais e tamén vegetais. Mencionar outros agentes infecciosos como os prións. Eu neste esquema o que fixen foi coller algúns destes exemplos, pero nos apuntes están todas estas enfermidades, vale? Para que as miredes. Entón vou a seguir explicando algúns destes exemplos. O herpes genital é unha enfermidade que é causada polo herpes virus, que provoca infeccións e ampolas alrededor do ano, uretra, vaxina e pene. Que síntomas dá? Febre, dor ao oriñar e dores genitais. O herpes é incurable a día de hoxe e alivianse os síntomas con aciclovir. É dicir, que o virus se mantén latente no corpo e ás veces se manifesta. E despois o ciclovir o que fai é aliviar os síntomas, pero non o cura, sempre está aí. Entón, cando o herpes se encontra con unha situación de defensas baixas ou así, volve a manifestarse. Aquí vedes unha imaxe das ampolas que produce o herpes genital. Vale. Aquí hai moitas. Isto produce úlceras. Bueno, nada, olvidadevos. Outra enfermidade de transmisión sexual sería o sífilis, que é unha enfermidade producida pola bacteria Treponema pallidum, que provoca, o que fai é unhas lesións iniciais na pel que se chaman chancro, tamén nos genitais e noutras zonas do corpo. E despois destas lesións iniciais aparece unha erupción cutánea generalizada e se a infección se extende pode afectar ao sistema nervioso e aos vasos sanguíneos e se trata con penicilina. E aquí vos poño unha imaxe da erupción cutánea provocada polo sífilis, pola bacteria Treponema pallidum. Non hai algunha máis. Bueno.
E unha enfermidade de transmisión sexual que é moi común sería a candidiase vaginal, que é causada polo fungo Candida albicans e o que provoca é vaxinite con fluxo vaginal pastoso na muller e uretrite en ambos sexos, e trátase con fungicidas. Son fungos na vaxina, é máis fácil que os teñan as mulleres que os homes, quero dicir que soen padecelo máis as mulleres, pero logo as mulleres, se non se manteñen relacións sexuais con homes que non, ou con outras mulleres que non utilizan preservativo, pois contaxian os homes. Os homes lle provoca inflamación na uretra, pero nas mulleres provoca eso, fluxo vaginal pastoso, moito picor, bueno, e se trata con fungicidas. Outro tipo de enfermidades, segundo o medio polo que se transmiten, serían as enfermidades transmitidas por auga ou por alimentos contaminados. Estas enfermidades se poden producir se inxerimos os patóxenos, ou poden ser producidas polos patóxenos ou polas toxinas que producen estos patóxenos, o que eu vos dicía de endotoxinas ou exotoxinas. Os patóxenos que producen endotoxinas teñen as toxinas dentro, entón se nos inserimos os patóxenos nos contaminamos, nos provoca a enfermidade. E os patóxenos que producen as exotoxinas, se nos inserimos as toxinas esas producidas, é cando nos produce a enfermidade. Estos patóxenos ou estas toxinas poden estar na auga ou nos alimentos, entón contaminan esa auga ou esos alimentos. E soen afectar o tracto digestivo, aínda que tamén poden afectar o sistema nervioso, o muscular ou o corazón. Os microorganismos que causan estas enfermidades normalmente están de maneira natural nos alimentos que inserimos. E se estes alimentos os almacenamos desaxeitadamente, ou se manipulan mal, ou se cociñan de forma incompleta, poden causar enfermidades. Por exemplo, se eu teño un trozo de carne, en vez de guardalo no frigorífico, o deixo 4 días ou 3 días encima dunha mesa e logo o cociño, e non o cociño por encima ben, é dicir, deixo a pouco feita, pois os microorganismos que teña esa carne se multiplicaron, entón cando eu tomo esa carne me contamino, vou a ter unha enfermidade producida polos patóxenos que teña esa carne. Se eu gardo esa carne no frigorífico, esos microorganismos tardan moito máis en crecer a temperaturas baixas, entón é moito máis probable que non este os microorganismos desenvolvidos nesa carne cando eu a coma. A non ser que tarde moitísimos días en comela, claro. Entón, o mismo pasa, por exemplo, se uso unha tabla de cortar carne, corto un polo e o fago encima desa carne, non? E logo cociño. Se ese polo tiña algún tipo de bacteria ou cociñala, se cociñamos esa carne ben non pasa nada, se mata. Pero, se eu nesa tabla sen limpar corto despois unha mazá, esos microorganismos van para a mazá e a mazá, como non a cociño, pois vou inserir esos microorganismos e podo enfermar. Exemplos de enfermidades transmitidas por auga ou alimentos contaminados serían o botulismo, que é unha enfermidade causada pola neurotoxina que produce a bacteria Clostridium botulinum, é dicir, produce unha exotoxina. Chamanlle neurotoxina porque afecta o sistema nervioso, vale? Esta neurotoxina estaría presente en alimentos contaminados. Actúa sobre a capacidade do sistema nervioso de controlar a contracción muscular. Entón, esta enfermidade provoca doble visón, dificultade ao falar e parálise do diafragma. É dicir que, se se paraliza o diafragma, non podemos respirar e morremos. E trátase con unha sustancia que é unha antitoxina. Outra exemplo de enfermidade transmitida por auga ou alimentos contaminados sería a salmonelose. Esta enfermidade prodúcese pola bacteria Salmonella, que dá lugar a unha gastroenterite. E se transmite polos ovos, leite e os seus derivados.
E síntomas son diarreas e vómitos. E outra enfermidade deste tipo sería a toxoplasmose, que é causada polo protozoo Toxoplasma gondii, que este protozoo pode estar en verduras lavadas con augas con excrementos ou carne pouco feita que conteña o parásito. Isto pode pasar, sobre todo, en carne de porco. Teñen esas larvas e se as cociñamos pouco, pois non matamos a larva e inserimos o protozoo. É grave nas embarazadas xa que pode producir malformacións no feto. E o último tipo de enfermidades dentro da clasificación das enfermidades segundo o medio de transmisión serían as enfermidades transmitidas por animais. Moitos animais, como as carrachas, pulgas, piollos, ácaros, mosquitos e moscas, cando pican as persoas ou van aos alimentos, transmiten microorganismos e virus patóxenos. Entón, estos microorganismos e virus patóxenos, ao ir por exemplo, ás persoas ou aos animais, transmiten esa enfermidade. Creo que non o expliquín ben. Imaginadevos, temos un can infectado por unha enfermidade, non? Se un mosquito lle pica e lle chupa sangre, pode ese mosquito coller ese microorganismo da sangue do animal, do can, e levala, e cando lle pica a persoa, transmitirlle ese mosquito. Digo, ese microorganismo, entón, ese microorganismo se desenvolve nesa persoa que acaba de picar o mosquito e por iso enferma. Exemplos. Febre amarela. O mosquito Aedes aegypti leva o virus Flavivirus na súa saliva e, cando lle pica a persoa, lle transmite. Afecta o fígado, o ril e outros órganos, provocando febre, náuseas, vómitos, albuminuria e ictericia. Outro exemplo de enfermidade transmitida por animais sería a enfermidade do sono. Esta enfermidade é causada por un protozoo que pertence ao xénero Trypanosoma oleovirus. Este protozoo o transmite a mosca sesé. Entón, cando esta mosca sesé se pica, te pasa o protozoo Trypanosoma oleovirus. Este protozoo infecta os vasos sanguíneos e pode invadir o sistema nervioso central, causando inflamación do tecido cerebral e medular, o que determina a postración extrema dos enfermos. E outro exemplo sería a malaria ou paludismo, que é causada por varios protozoos do xénero Plasmodium, que o transmite a picadura do mosquito Anopheles. Esta enfermidade o que fai é infectar as células hepáticas e os eritrocitos ou glóbulos vermellos sanguíneos. Os síntomas son febres recurrentes, calafríos, anemia, dores de cabeza e musculares. Ao comezo deste punto, dixemos que as enfermidades se podían clasificar segundo o medio de contacto do microorganismo coa persoa que se infecta, é dicir, segundo o medio de transmisión, non? E tamén se podían clasificar as enfermidades infecciosas segundo o tipo de microorganismo causante. Entón, aquí temos, se as enfermidades a causan un virus, exemplos, febre amarela, gripe, rabia, sida, variola, poliomielite, sarampón, hepatite, varicela. Si a enfermidade infecciosa é producida por unha bacteria, temos de exemplos botulismo, cólera, peste bubónica, tétano, tuberculose, meningite, difteria. Se a enfermidade é producida por un protozoo, malaria, enfermidade do sono, toxoplasmose, tricomoniase. E se a enfermedade é producida por un fungo, pedatleta, tiña, candidiase vaginal, etc.